estas horas. Eu son David Llorente Rey, son o responsable provincial de tráfico e acompáñome o teniente Juan Carlos Nogueiras Iglesias, que é o teniente xefe do destacamento de tráfico daqui de Verín. Vale? Entonces, estamos nunha campaña autonómica de prevención de atropellos. Sempre facemos algunha campaña deste tipo en Galicia en inverno, en outono, nestes primeiros días de primavera, porque a veces fai malo, e cando máis atropellos hai, cando a visibilidade non é a normal. Subida intensa, niebla intensa, etc. Entón sempre facemos unha campaña deste tipo, ou varias o ano, dúas o ano a veces, onde entregamos directamente material reflectante en carretera por parte dos compañeiros de tráfico da Garda Civil, os peatóns, os peregrinos que non levan chaleco e, bueno, que poden causar algún tipo de problema por non levalo, e tamén en charlas como estas, os asistentes. Por lo tanto, o que queríamos facer hoxe é unha charla. Eu vou falar 20 minutos, non vou falar máis, vale? Non vou botar moito rollo. Vou comentar ao teniente tamén unha serie de cousas. Repartimos os chalecos e facémonos todos unha foto así de amarillo, todos guapos, onde queiran. Se queren aquí ou fora, a mí son igual, non son de Verín, o sea que onde queiran ustedes, que quede mellor a foto. Mellor queda mellor fora, non o sei, vale? Entonces, pues bueno, ¿quieres introducir algo? No. Entonces, voy a empezar yo, vale, falo en galego ou castelán, normalmente falo castelán, por iso vou falar castelán, vale? Pero bueno, falemos que queira. Voy a empezar yo con una charlita. Esas fotos que ven ahí son de verdad, son de estos días, y es un poco lo que les decía. Estamos en una campaña autonómica de prevención de atropellos. Ahí a la izquierda, pues un compañero de gráficos dando directamente pues, unos chalecos a unas señoras que iban andando y no lo llevaban, y ahí a la derecha el otro día una charla que tuvimos en Celanova, pues delante del monasterio,